Conservar a biodiversidade, contribuir ao desenvolvemento sostible e propiciar o logro dos obxectivos das estratexias medioambientais europeas constitúen as bases do programa LIFE, o único instrumento financiero da Unión Europea dedicado de forma exclusiva ao medio ambiente. A Rede Ecolóxica de Áreas de Conservación da Biodiversidade na Unión Europea coñécese polo nome de Rede Natura 2000 e está formada por dous tipos de figuras de protección: as zonas especiais de conservación e as zonas de especial protección para as aves. A finalidade de Rede Natura 2000 é asegurar a supervivencia a longo prazo das especies e os hábitats máis ameazados de Europa, xa sexan terrestres ou mariños, contribuindo a deter a perda de biodiversidade ocasionada polo impacto adverso das actividades humanas. Dentro do programa LIFE, o proxecto LIFE Fluvial está centrado na mellora do estado de conservación dos corredores fluviais da rexión atlántica da Península Ibérica. O concepto de corredor fluvial vai aparellado aos conceptos de ecosistema e de río, abarcando tanto os cursos fluviais como as súas ribeiras, así como distintos medios asociados con estas e dependentes dun elevado nivel de auga como lagoas e charcas, bosques e matogueiras higrófilas, así como prados húmidos asociados. Os corredores fluviais representan un espazo complexo de elevada biodiversidade que funciona como refuxio para moitas especies vinculadas ao ámbito fluvial, constituindo un dos principais reservorios de diversidade de flora e fauna dos nosos territorios, a vez que provén de servizos ecosistémicos esenciais para a poboación. Nos corredores fluviais do noroeste ibérico destacan os bosques de ribeira, con máis de 60 especies de plantas vasculares, mostra do importante papel que xogan como hábitat para unha rica e nutrida biodiversidade de flora. Nos enclaves de actuación do proxecto LIFE Fluvial, as árbores máis representativas dos bosques de ribeira son os ameneiros, freixos, pardeiros, salgueiros, bidueiros, abeleiras e carballos. Os corredores fluviais son igualmente importantes para a fauna, constituindo o lugar de refuxio para unha extensa variedade de especies. Os corredores fluviais albergan no ámbito do proxecto LIFE Fluvial numerosos compoñentes do patrimonio cultural material e inmaterial. Son numerosas as pequenas construccións como muiños, mazos, ferrerías que utilizaban a forza hidráulica para mover os seus enxeños, así como outros destinados á captura de peixes ou ao aproveitamento de auga para fornecer as poboacións. O patrimonio inmaterial inclúe ademais unha rica e variada toponimia xunto a lendas, fábulas e contos transmitidos de xeración en xeración que imprimen nos ribeiregos un sentimento de identidade propia vencellada a estes ecosistemas. Os corredores fluviais, cando manteñen un bo estado de conservación, xestiónanse de forma sostible, provén a sociedade dun gran número de bens e servizos, os coñecidos como servizos ecosistémicos. O primeiro deles está referido á conservación da biodiversidade. É igualmente relevante a capacidade que exercen na depuración das augas superficiais e dos sedimentos transportados por estas, amortecendo ademais os efectos xerados polas grandes tormentas e inundacións. Estes servizos vincúlanse ademais coa calidade das augas empregadas para satisfacer as necesidades das poboacións ribeiregas, así como para o mantemento de explotacións agrícolas e gandeiras. Resulta imprescindible un uso responsable destes servizos, evitando a súa sobreexplotación ou aproveitamentos insostibles que deriven en graves afeccións sobre o seu estado de conservación. En LIFE Fluvial desenvólvense 6 tipos de accións que contribúen a alcanzar os obxectivos do proxecto.
A primeira delas son as accións preparatorias nas que se realizan os informes previos de planificación. En segundo lugar, a adquisición por parte do Concello de Ribadeo de 33 parcelas de titularidade privada, o que permitiu incorporar ao proxecto unha superficie total de 4,5 hectáreas dedicada á conservación da biodiversidade. En terceiro lugar, accións de conservación nas que se deseñaron e executaron actuacións de conservación e restauración en distintos humidais estuarinos, fluviais e lagunares repartidos en 9 espacios da Rede Natura 2000, situados en Asturias, Galicia e norte de Portugal. A cunca do río Eo caracterízase pola súa naturalidade e a ausencia de regulacións artificiais do seu caudal. A pesar diso, inclúe tramos cunha grande abundancia de especies exóticas invasoras, cuxa eliminación se levou a cabo en 9 tramos que abarcan unha superficie de máis de 10 hectáreas. A cunca baixa de Eo inclúe o tramo do corredor fluvioestuarino da Ría do Eo ou Ría de Ribadeo, un ecosistema de gran valor ambiental e espectacularidade con amplas superficies de marismas. Life Fluvial actuou nunha superficie de 15 hectáreas en 14 kilómetros do corredor, onde se procedeu a eliminar diferentes especies exóticas invasoras, tanto arbóreas como eucaliptos e acacias, como arbustivas e herbáceas. As áreas de actuación foron posteriormente restauradas con vegetación autóctona. Próximas á Ría do Eo atópanse as lagoas de Arnao e Villadún. Nestes humidais, procedeuse á eliminación de especies exóticas e invasoras, tanto no medio lagunar como nas áreas contiguas, mellorando, ademais, a calidade de ambos os dous enclaves para o uso público. O tramo inferior do río Mandeo está representado por un complexo corredor fluvioestuarino que inclúe unha gran superficie de bosques higrófilos e grandes extensións de marismas. Nesta singular área, recuperouse o bosque húmido así como distintos humidais e mellorouse o uso público. No encoro de Abegondo Cecebre, as accións centráronse no control de especies exóticas invasoras, a recuperación dos bosques nativos e a mellora das infraestructuras de uso público. A superficie de actuación supera as 9 hectáreas. A cunca alta do río Miño é un dos ecosistemas hídricos de maior singularidade e biodiversidade da rexión atlántica ibérica. Neste espazo realizáronse actuacións de control de especies invasoras, mellora dos hábitats de ribeira con eliminación de exemplares mortos de ameneiros afectados por unha enfermidade fúnxica. A cunca alta do río Miño alberga máis de 50 lagoas. Na Lagoa do Rei, situada en Rábade, procedeuse a eliminación e control de especies invasoras, mellorando a configuración do bordo lagunar, así como as instalacións de uso público. En Portugal, as actuacións realizáronse no río Estoraos tributario do Limia, mellorando o estado de conservación de máis de 21 hectáreas de bosques húmidos, nos que se procedeu á protección da rexeneración natural e á eliminación de especies exóticas invasoras, como a tradescantia, as acacias ou os eucaliptos. Lévanse a cabo unha serie de accións de monitoraxe que, entre outros aspectos, permiten avaliar o impacto do proxecto sobre os hábitats e os servizos ecosistémicos mediante o seguimento de diversos indicadores. As accións de sensibilización pública e difusión consisten nunha estrategia conxunta de comunicación dos obxectivos e resultados do proxecto a través de accións como exposicións itinerantes, realización de materiais de divulgación e sensibilización, deseño da web do proxecto, eventos de presentación, celebración do Día da Rede Natura 2000, talleres escolares, xornadas de voluntariado, formación e capacitación técnica, así como a creación de redes networking con outros proxectos. E, por último, as accións de coordinación e xestión do proxecto, fundamentais para levar a bo fin a mellora do estado de conservación destes valiosos corredores fluviais da rexión atlántica na Península Ibérica. Actividades nas que participaron un gran número de entidades públicas e privadas implicadas na conservación e uso sostible destes singulares ecosistemas.